Primeiro, toda a nosa solidariedade e apoio coas 19 persoas denunciadas que entraron pacificamente no Pazo de Meirás. Un tema que non só nunca morre, sino que parece máis vivo que nunca. Francisco Franco morreu en 1975 e o 20 de novembro cúmplense 43 anos da súa morte. Máis dos que estivo no poder, en realidade, pero seguimos sin resolver aspectos do noso pasado. Seguimos sin solventar, como este caso, un fraude coñecido e recoñecido. Se fala de símbolo da infamia, da anomalía, pero non se resolve. Falamos dunha historia, eu diría, truculenta e obscena, como así o é tamén a existencia mesma da Fundación Francisco Franco, máis lonxe, un sarcasmo antidemocrático que non poderíamos ternos aforrado hai tempo, pois por distintas razóns, eses gobernos da nación, desde o 78, uns entendo que por pusilanimidade, por prudencia, que tamén o chaman así ás veces, e outros por complicidade, ou quen sabe, si por electoralismo, decidiron que, que non había que resolver estas situacións. E no país das fosas comuns, que curioso, pois xurde a inesperada piedade polo dictador, como vemos nestes días, no Valle de los Caídos. É curioso como nestes días estamos asistindo a unha resurrección da procura do voto da ultradereita. Algo, eso sí, que non vivimos desde o 78, que, se non me equivoco, nas primeiras legislaturas foi diputado, polo menos na primeira, Blas Piñar. Entón, eu pediría, e fago unha petición expresa, que non se confundan principios morais, incluso cristianismo cultural con oportunismo, porque que non se procuren os réditos que pareceron deixar as imaxes hai aproximadamente un mes de Vista Alegre. Estamos no momento en que se pode resolver a situación, e a situación aínda así é perigosa, e parece que algúns non queren avances. Eu creo que os cambios legislativos, entre outras cousas, axudan a cuestionar a historia da propiedade, que é a base deste asunto. Meirás é patrimonio nacional, e, señor Ferreiro, se é así que hai ese cambio por parte do Goberno, benvidos a ese novo tempo. Pero, tal e como evolucionan as cosas, permítame a miña dúbida, porque eu creo que nestas cuestións hai que ser audaces. Pasaron non 40, 80 anos, o sea que creo que hai que tomar unha decisión rápido.